Ola, gustaríame comezar con esta mensaxe de Nadal agradecéndolle a todas as persoas ter contribuído a facer durante o 2023 unha Cerceda mellor e máis grande, ás nenas e aos nenos, ás mozas e aos mozos, aos adultos e ás persoas maiores. Para todas elas, grazas. Tamén ao persoal que me acompaña no Concello da Cerceda e aos estreitos colaboradores que teño no seno do Goberno Municipal. Sempre digo que para min é un tremendo orgullo mirar para a Cerceda e para a súa xente. E tamén sinto que é un gran privilexio ser o alcalde de todos e de todas vós. Estarei aquí para seguirvos apoiando e tamén para compartir os éxitos, as fortalezas, e facelo sempre poñendo en valor a humildade, a paciencia, a tolerancia, a compaixón, eses conceptos que contribúen a facer de Cerceda un espazo para a concordia. O 2024 ten que ser un ano útil para seguir camiñando hacia converter a Cerceda nun referente a nivel enerxético e tamén reforzar a súa posición de referente a nivel industrial e medioambiental en Galicia, mellorando tamén en eficiencia enerxética, en infraestructuras, en mobilidade peonil, en servizo ás persoas. Nestas datas normalmente tendemos a falar de conceptos como son a felicidade, a saúde, a sorte. Por suposto, eu desexo-vos no 2024 felicidade, saúde e sorte, pero dado que os avatares da vida son moi variables, tamén vos desexo resiliencia, porque podemos tropezar todas e todos. O factor diferencial é ter o ánimo para tratar de levantarse. Non me gustaría rematar esta mensaxe sen acordarme, como sempre, de todas aquelas persoas da Cerceda que están espalladas polo mundo, emigradas, así como tamén a aqueles que durante o 2023 perderon seres queridos ou que están padecendo neste momento algunha afección de saúde. Para todas esas persoas que vaia o meu máis agarimoso abrazo. E polo demais tamén a todos os demais que me estades escoitando, a todas as persoas da Cerceda, desexarvos un bo Nadal, un feliz 2024, aquí seguiremos con todas e todos vós e agardo que disfrutedes moito destas festas tan sinaladas.